Que bonita Lisboa, unha cidade fermosísima, onde ti ali empezas de cero e volves á hostalaría de novo. Lógico, naquele momento era o que sabia facer. Claro. Dediquei-me á hostalería, incluso cando vim para Valença, ainda traballei un ano e pico tamén de camarero. E grazas a ese traballo coñeces a muller da túa vida, José. Sí, conocía lá en Lisboa, sí. E foi o que me levou a vir para Valença porque ela era de Valença. Era a rapaza que estaba lavando os platos. Sí. Mal eu sabía que ela que xa tiña posto o ollo en min. E chamábamos o rapaciño do Quispo Azul. Por que te chamaba así? Porque naquela época era de inverno e usabas como se chama? Nós chamamos-lhe quispo. Un quispo é un blusón. Unha casaca. Unha casaca que tiña unhas plumas dentro. Vale. E entón, ela, como non me conocía, que había posto ollo en min, chamábame o rapaciño do Quispo Azul. O sea, que estaba de ser, porque ti Sí. botaste yo a ela, pero ela xa te tiña botado a ti. Seguro. Namorásteste. Sí. Salimos, cousa duns 3 meses, ou 4, non sei se chegou aos 4. A cousa correu ben. E soaron campás de boda. Sí. Bueno, casei polo... Aí están soando. Pode seguir, pode seguir. Alá en Lisboa Que parece casei... que estamos repicando aquí. Xa te digo, a mí se me daban ganas de tirar das campas. Casastes? Mellor dito, en Oeiras, que non é Lisboa, que é outro concello, pero pertenece ao distrito de Lisboa. Sí, ti casaches namorado, imos poñer as cousas Sí. claras, pero había algo máis. Claro. Había algo máis que aí vai. Aí ven? Había xa unha cabeza. cousiña rica dentro da muller. Había xa... A semilliña tiña feito... Xa estaba efecto. plantada a semente. En 4 meses. Claro. Vi lío rápido. Non, porque... Mira, ela tiña 28 anos, eu 25. Xa, pero de relación 4 meses. Íbamos a esperar, se eso non tarda tanto. Home, Claro. A Marcial hai que explicar todo. Parece mentira que a estas alturas ya hace que explicar estas cousas. Ahora Entonces- gustaríame entrar nunha anécdota antes de seguir coa túa vida, porque ti participastes nun concurso de televisión Sí. en Portugal, e gañaches, ademais. En 1990 fun a un programa idéntico ao que daba en España que apostamos. E que apostastes? Eu apostei e gañei o concurso facendo unha pirámide de botes de 25 litros de tinta con os dientes. Cos dentes? Como é? Fostes levantando a pirámide, collendo os botes de pintura cos dentes? Fun colocando cada bote sen tocar coelos na camisa, coa boca, e coloquei 22 botes unos sobre outros e formei unha pirámide. Que pena de non ter os botes de pintura ahora aquí, José? Que levantaba a pirámide menos de Bueno. nada. Con os dentes non podo facelo, porque xa non son os meus. Ia che preguntar eu, aínda che quedan aqueles dentes, non pode ser? Tuve nos 30 anos máis. Após o concurso, o sea, eu fixe o programa, foi en 1990, tiña 30 anos. Agora teño 66, pero eu só tuve problemas de dentes... Xa caeron os dentes de leite, xa eso é outra cousa. Non caeron polo A concurso. partir dos 60 anos foi José, cando me empezaron a caer non os fai dentes. falta que nos contes os detalles de cando che caeron os dentes nin cando veo o Rato Pérez. Iso deixámoslo aí, No. vale? Volvemos a túa vida, porque mudasteste a Valença pensando pois, nunha vida mellor, non nun futuro mellor. Sí. E ademais, mudei-me a Valença porque tiñan nos prometido que nos ia montar un restaurante. Pero resulta que o señor amigo do meu sogro non montou o restaurante, montou unha sala de xogos. E eu non estaba a fin de traballar nunha sala de xogos. Continuei outro ano máis na restauración e aí foi cando despois provei
No transporte. no transporte. Aí sacase o carné. Non, eu xa tiña o carné sacado no 1987, xa o tiña sacado en Lisboa. Claro. Eu xa subí co carné, xa tiña o carné. Empezas a dedicarte Ao transporte. ao mundo do transporte. Sí. Pasabas moito tempo fora da casa, José. Bueno, ao principio empecé uns meses en levar pescado daqui de Vigo para Lisboa, e logo tamén anduve con portacoches, e logo no internacional con lona. Era un traballo que me gustaba, pero é moi solitario, claro. Claro. Eu só vía a familia Antes era de 15 en 15 días, últimamente era todas as semanas eu viña a casa aos fins de semana. Claro, porque logo decidistes cambiar e coller unha ruta que estivese máis preto. Os últimos 5 anos só facía, chamase ibérico, pero eu só facía nacional dentro de España. José, todo iba ben ata que sofres o revés da túa vida, podemos decir, non? Claro, aí foi onde se rompeu todo, o sea que... A túa muller enferma, José, detectanlle unha enfermidade, pero ao mesmo tempo tamén enfermas ti, Sí. que se teñen que operar de urxencia. As dúas cousas ao mesmo tempo. Eu sentíame cansado e resulta que tuve que ser operado ao corazón. Correu ben, agora me parece que me quitaron 15 anos de encima. Dou gracias ao especialista que me operou e o bon trato que eu tuve no Cunqueiro, que operaron no Cunqueiro en Vigo. Estou ben, estou feliz agora e sinto-me ben. 3 meses despois da túa operación, falece a túa muller, Faleceu a José. miña muller.